Celebrar o pasado viernes, porque nos parece importante que todo o centro educativo sexa consciente do problema e que este en contra del. Comenzamos coa visualización duns vídeos que ilustran á perfección algúns casos de violencia de xénero. Sí, é máis. Os dereitos iguais e inalienables de todos os membros da familia humana. Isto é o que di o primeiro artigo da Declaración Universal dos Dereitos Humanos, asinado o 10 de decembro de Inalienable rights of all the members of the human family is the foundation of freedom, justice and peace in the world. This is what the Universal Declaration of Human Rights states in its preamble, by the United Nations General Assembly in Paris, December 10th, 1940. Égaux en dignité et en droits. Ils sont doués de raison et de conscience et doivent agir les uns envers les autres dans un esprit de fraternité. C'est ce que dit l'article 1 de la Déclaration universelle des droits de l'homme, signée le 10 novembre. Normal que 44 femmes meurent aux mains de leurs agresseurs, comme il est arrivé dans notre pays au long de cette année. Cela devrait faire un scandale social. Voilà la raison pour laquelle nous, femmes et hommes, nous voulons et nous nous engageons à prévenir la violence de genre. Autant.